tal, señoras e señores? Son as 6:30 en punto. Cociña en directo na Televisión de Galicia. Cociña no a voltas co prato. Sempre dicimos que as receitas son da xente da casa que nos está vendo e que manda moitísimas receitas. Pero os cociñeiros, se van facer algo doce, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Vamos, como estamos? Ben, moi ben. Todo ben? Todo ben. Sí? Contentos? Moi Como contentos. foi onte? Xa non me acordo. Onte gañaches ti? La duda ofende. Sí. Como estás? Súper bien. Como te sintes? Ben. Estás realizado? Arriba, Arriba, vale. E Merchi? Eu estou ben. Estás ben? Sí. abajo. Abaixo. Bueno, pois Para hoxe nada. a realidade é que imos ir un pouco por Merchi, porque imos facer algo que se lle dá ben, un postre. Imos ver que é o que nos trae. Jolly, daqui, de Ordes. Ola, son Jolly de Ordes e hoxe na nosa receita temos torradas. Hai que ter unha barra do día anterior, cortalas en rodajas e pasalas por leite, fariña, ovo, esperar a que estea o aceite ben quente, que faga chu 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 chu. Unha vez que estean ben pasadiñas, xa o poñemos ao noso gusto. Podes preparalas con canela e azúcar ou senón con chocolate ou que cada un que guste a súa maneira ou como se máis larpeiro. E quedan para chuparse os dedos. Bueno, vistes que poñía un error aí no grafismo, non imos facer torradas de zorza, nin imos facer empanada de zorza, imos facer torradas. Fixadevos que moras temos aquí, Mira esta mora. Esta mora... O bodegón é precioso, Sea, precioso hoxe, Fixadevos, limas, laranxas, limón, aromáticos varios, temos canela en romo, temos ovos, temos de todo aquí, mel. A ver, rapaces, que ides facer? Porque se facemos torradas, eso cheira, eso sabe, eso é aroma, é aromático. A ver, que ides facer? Eu vou coller laranxa Vale? e canela en rama. Canelito en romo. E un pan destes ben rico, por exemplo, este de aquí. O pan é importante que sea receso. Sí, en choupa mellor. Ah, amiga, ves? Eu iso non sabía. E vostede, Este é a miña queridísimo postre. Xulio, vencedor de onte, Pois mira, eu vou coller aquí simplemente un par de limas. na máis. Sí, en vez de pan vou utilizar un brioche, Oh, que é un pan un encántame poquinho o máis brioche. doce, Cun pouquiño de manteiga, un pan que se fai con Que pouco con de manteiga, manteiga. non? un pouco de Xa, como lle gusta manteiga a él. e un poquinho máis compacto. Máis compacto. A mí gustame que quede un pouco Vale, máis no, compacto non compavo, non? compacto. Veña, ala, a cociñar, vou contigo. Veña, vamos alá. Ai, encántame o brioche. Sí, Pero é que me mira, encanta, Ademais, como di Merche, é bo que sea así, fresquiño. Oh, Mira, así... de un día para outro. Vale. Xa partiches do fresco que está. É moi importante que sea receso, por qué? Porque vai non ser máis fácil de cortar. Ajá. E polo que decía Merchi tamén, porque vai nos enchoupar mellor. Vale. E non se nos vai desfacer tanto, vale? Bueno, nós somos moi fans neste programa, xa o sabe a xente na casa das receitas de aproveitamento, así que hoxe imos aproveitar o pan receso, tamén o brioche, que é receso para facer estas torradas e que podedes aromatizar con moitísimas cousas. Eles escolleron lima e ti escolleches laranxa e máis canela en rama, non? Sí. Bueno, así que estade atentos ás receitas de hoxe do programa. Mira. E, por certo, antes de que sigas, por certo, a xente da casa, chamade, comentade como facedes as torradas vos na casa. Queremos sabelo. Que tipo de torradas facedes e como as facedes. E imos repartir cartos. 50 euros dunha vez e 50 outro. Chamade ao teléfono do A Voltas co Prato. Veña, Xulio. Bueno, pois o que che decía, Ajá. o brioche, mira, para que vexan todos, ves? Oh, pero é que me encanta, Non ten casi alveolos, entón vai nos quedar unha torrada Dios. super chula. Mira como parteu, como Sí, sí, como, sí. como se fora fresco non partía. No. Bueno, entón, eu prendín xa o lume, eu vou aromatizar o meu leite con... Isto que é, coña? No, Whisky? no, Que é? venga, outro intento. No, non sei. Ron. Ron. Un poquinho de por ron. mí é que me gusta, Para que faz, meu home? Por botalo quente para que se evapore Vale, o alcohol vale, canto antes. Vale. Entón aí voulle disolver un poquito. Ostras, oh! Boa, como se me meteu nas ventas, Pois que non Oh! que non te paren, Oh! Mira, e agora Acabasme de abrir o nariz. botamos aí un poquinho de azúcar Vale. para que disolva co calor do ron. Pero isto para que é? Que vas facer con isto? Vou aromatizar a nata na que vou mollar as torradas, vale? Vale. Ves, o azúcar xa está disuelto. Vale. As torradas son as torrijas, enchoupadas, eso as molladas de toda a vida. Eso. Ai, E agora eu teño unha tía, non é a miña tía de que falo sempre, miña tía Esperanza, pero teño outra tía que ela é de aquí, pero leva vivindo toda a vida en Madrid, que fai unhas torradas
enchoupadas, que cada vez que vou ali de visita sempre volvo co o mítico membrillo antigo, sabes? Sí, co tupper, que ti sempre que vas a algún lado volves co tupper. Claro, evidentemente. Igual que aquí no programa. Acaba o programa, marcho co tupper. Sí, últimamente sí. Últimamente non fago máis que marchar co tupper. Bueno, e agora, simplemente eso, que vaya pouco a pouco, quentando, e tampón to ferva, se acabou. Paras, segundo fervo, vale. Eso é, segundo ferva, porque o que quero simplemente que se faga todo que se una. Moi ben. Pois mira, mentres ti sigues, vamos chamar a convidada de hoxe, porque é daqui de Ordes, xa que veo hasta aquí hasta o plató. Pois sí, ó. Que veña ver o plató tamén, que veña ao noso programa Yoli, de Ordes, un aplauso para ela. Benvida, como estás? Ben. Ben? Sí. Así que, torradas, Sí, sí. Gustanche? Sí. Facedelas na casa ou non? Sí, facémolas moitas veces. Amiga. Todo. Pero pola festa ou... Sí, normalmente na festa. Claro. Bueno, vamos ver as de Xulio. Vente por aquí, mira. Xulio escolleu pan brioche, que eso non é tan típico de Galicia, non é de facer con pan brioche. Pero bueno, escollín brioche, pero sirve calquer tipo de pan. Sí. Unha rosca, unha barra, o que sea. O que sexa. Entón, a min gustame este porque, como ves, moi compacto, non ten casi buratiños, e despois vai quedar un poquinho máis É meloso. moi doce tamén, É máis doce. claro. Eso é, e a manteiga tamén lle axuda a facerse máis meloso. E cortáchelo como me gusta a min. Eu teño Gordo. unha tara con cortar as cousas gordas. Pásame tamén co queixo, que a xente sempre corta finiño. Ti tes unha tara varias taras. máis. Varias taras. Pero pásame co queixo. Eu o queixo dame igual, sempre o corto gordo a xente, pero así non che dura o queixo. Por que o cortas gordo, cañotas? Porque o quero comer así, porque quero que se me encha Se echa a boca. Aí está. Pois isto é o mismo. igual. Isto, despois, como vou a facer unha elaboración así un poquinho curiosa para que nos estope na boca, Vale. o que quero é que metamos todo na boca e... E pum, Que xa... pum. Bueno, ves vai explotar de Cuidado, máis. Casi fai... Sí. Vale, Pum, pum, pum. Vale. Xulio xa vese está. que está centrado na súa receita, así que imos ver o que fai Merchi. Veña, deixo ao rapaz, porque... Sí. Hola, Merchi. Hola, que tal? Que tal? Mira, Contanos. nas torradas o importante a calidade do leite, O sea, ten que E ser a leite calidade do 100% pan. galego, claro, evidentemente. enteiro. Enteiro, ben pagado aos produtores en orixe. Esas cousas, non? Esas cousiñas, esas pequenas Sí, esos cousas. pequenos detalles da vida, vale. E un bo pan. Vale. Eu vou aromatizar o leite con canela e con laranxa. Gustache moito aromatizala con canela e laranxa. Xo fixaches máis veces, Sí, gustame moito esa mistura canela e laranxa. A mí tamén. Comprocha, vale. Ademais, a laranxa, collida así co pelapatacas, Claro. colles a parte de arriba, non lle colles casi... Ajá. Mira, ves? Si che sae. Sí, mira, hai Non que pasa dar nada. así, os xiriños así, mira. Así, ves? Guai. Entón, Queda. Non colles a parte branca, colles solo laranxa. claro, segundo a túa receita, o primeiro que faz é aromatizar o leite, porque Teño ele é que nata, botar. non é leite. Ele está facendo con nata, ti Eu con estou leite. facendo con leite. Con leite, como as de toda a vida. Como as de toda a vida. Tradicionais totales. Tradicionais. Entón, laranxa, canela en rama, E un poquinho de que azúcar. raro, Merchi. E que ao non utilizar brioche, que é un pan que xa leva azúcar, Claro. temos que engadirlle un poquinho de azúcar ao Azúcar leite. e manteiga. É manteiga. Non, O brioche, manteiga. digo. Ah, claro. O brioche, sí. Pensei, non levo manteiga. No, o teu non. 100 gramos de manteiga Tú, para tú medio aquí, litro de eh. leite. Xa 100 sabemos que gramos estás de aí. azúcar, non de manteiga. Vale. Remexemos e nada, cando empeza a coller un pouco de calor xa podemos apagar. Que non E che con- ferva como a Xulio. Nada, o coller calor e cando van aos aromáticos a facer o efecto e a pasar os seus sabores ao leite. Perfecto. Bueno, Yoli, como ves que van as cousas? Bueno, De momento- creo que unha mellor que leva máis que o outro, pero Como, bueno. como? Vale, espera. Por primeira vez, dos 40 programas que levamos, hai alguén que ten decidido xa na primeira intervención que un vai mellor que o outro. Quen é? Quen é? Non sei. No, dimo, arriesga, por favor, arrisca agora mesmo tens que decirmo. Dimo. Merchi, pode ser... Merchi vai en cabeza! Merchi vai en cabeza! Sabes que agora mesmo Xulio está, bueno, baixando os santos todos. No. O santoral inteiro. Esto, Que non vais as pilas estou tampouco, esperando pero... a dar a sorpresa. A dar a despois. sorpresa. Bueno, pois vouche pedir que te sentes na zona de sufridores Vale. e dámoslle un forte aplauso a Yoli de Ordes que está hoxe connosco. No voltas co prato. Ai, Xulio, sabes que pasa? Que neste programa a xente chama da casa. Claro. Chama para comentar. Entendes? Entón falamos coa xente e demais. Imos ver quen está. Ah, ves? Aí está. Hola. Julia, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Eres de Santiago? Sí, Ah, amiga. E que tal? Como estás? moi ben. Bueno, Julia, ti eres moito de torradas ou non? Sí, gustame moito. Ah, ves, cantos anos tes? 11. 11? Sí. En serio?
encántame cando nos chama xente nova. A ver, Julia, vale, ti gustanche moito as torradas, pero quen che fai as torradas? Ou sabes facelas ti? Sei facelas eu e meu pai. Ah, teu pai. Quen é máis lambón, teu pai ou ti? Eu. Ves, a mí tamén me pasa, son eu máis lambón. Bueno, ti que como especialista en torradas que che gustan tanto a ti e teu pai, quen crees que vai gañar hoxe o programa? Xulia. Bueno! Vale, Xulia! Bueno, Xulia, acabas de dar unha sorpresa. Ademais, ele é papá de dúas nenas, entonces, claro, a ti acabas de tocar a fibra sensible. É unha da tua edad, ademais. Ves? O sea, maravilloso. Ai, Xulia, pois xa que che gusta tanto a cociña, podías vir un día ao programa. Vale, pois pregunto a miña nai. No, ti pasa a min, non te preocupes, despois falou con ela e xa convenzo. Vale? Vale. Veña, un bico xigantesco, Xulia. Chao, Xulia. Chao. Chao. Adiós. Que maravilla, tío, cando nos chama xente así, no, verdad? E cando di que lle gusta máis a miña. Verdad? Sobre todo unha rapaza, que maravilla. Ai, Dios. Bueno. Pois mira, ahora estou mollando brioche. Con cuidado, porque como ainda está quente, isto leva ron, azúcar e nata, simplemente. Ves, é que a min gustan máis túas receitas porque son de pouca carga calórica. Claro. Son para tomalas, nada, despois aos 5 minutos tens que volver comer. Pero ti non vas ao gimnasio? Sí. Pois xa está, isto justifica. No, eu vou ao gimnasio para poder comer isto. E isto deixo que enchoupe hasta que aprete e case de xuntar os dedos. Ah, amigo. Vale, que quere decir que xa colleu todo o líquido. Vale, pero... A ver... Nada, isto en 5 minutiños se enchoupa, porque o brioche Vale. é moi de enchoupar. O sea, deixelos que enchoupe ben. Perfecto, vale. Pois ti sigue aí e vamos xuntar Merchi. Merchi, a ver, aromatizou o leite ou non? Esta aromatizou o leite e o azúcar derreteuse aí tamén no leite. E agora imos retirar os aromáticos. É unha pasada o aroma que colle o leite, verdad? Co pouco que faz ferver, o sea, que nin ferve prácticamente, nin ferve. Non, O quentar, rápido listo. que colle os aromas, é unha pasada. Deixamos por aí os aromáticos. Notase que é leite galego 100%. É o máis De importante. produción do país. Notase É o máis moitísimo. importante. Sí. Notase. Pan galego, leite galego. Bueno. Daí depende... Programa a calidade. galego, televisión galega, bueno, isto va, o sea, rezumamos país aquí agora mesmo. Que bonito. Mira, para min ten que enchoupar, mira si é suficiente, como 1 hora. Ah, vale, vale. saberás que todo ese leite desaparece, o colle Vale. o pan. Porque ademais é un pan con moita miga, entón vai a coller todo o leite. Entón temos que facer maxia televisiva. Tens que facer desa maxia túa, sí. Vale, entón que facemos? Deixamos que enchoupe así unha oriña? Sí, unha oriña. E telo que deixar así ou na neveira? Aquí? Así. Así? Sí. Bueno, pois mira, mientras tanto, a ver que opina Galicia das torradas, porque eu estou seguro de que nos gustan. Ou non, Galicia? Torrijas facémolas todos. Gusta. Bueno, a mí salome así... É a tradición de aquí de Galicia. Bueno, tampouco son golos. Bastante ben. Unha larpeirita. Eso que é pan con ovo e... E azúcar depois. Comelo ben, gusta. Cortalo pan resenso. Se parten en rebanadas. Non ablándalo no leite. Está máis buena la torrija. Oi, de calquer maneira. Sí, a mí gusta moito. Son E despois que está escurridinho, pasartén. Puede echarle canela, pero con leche e canela. E botelle azúcar clas por riba e fajo outra cousa. Buenísimo. Son típicas de Semana Santa. Quer faja máis veces? No, o forno ten menos aceite, menos grasas. Ai, madre mía! Ai, Dios, o forno, o forno tamén estaría ben facelas, agora que estou pensando, estaría moi ben. Xulio, creo que as vas a acompañar con algo, me parece, non? Pois sí, como temos a semana tropical, voulle botar Por que o diso de semana tropical? Unha salsiña. Non será porque se están metendo con nós, porque fixemos zarza con piña? Pois sí. Non será por eso? Eso xa falaremos. Bueno, xa falaremos diso. Mira, eu vou facer unha cremiña fría de mango. Ai, encántame o mango. Entón, mira, Mango e maracuyá. O maracuyá é un poquinho máis ácido, pero como é máis difícil de conseguir, o que vou facer é aportarlle un poquinho de acidez ao mango cunha lima. Vale. Vale? O sea, eso vai ser unha crema que vai levar a maiores. Eso é, que vai levar a maiores. Entón, pico o mango. Ajá. Mira, vamos prender aquí. Vou nos saltear cun pouquiño de manteiga. Que raro, que raro.
Non dixeche que tiña que ser calórico? No, xa me contaron outro día os da tele que ti na negociación por contrato pediches un camión de manteiga. Claro. Ti dixeches en plan, non quero cartos. Non quero un camión de manteiga recén feita na casa. Eso é, pero do país, eh? Sí, porque el duchas en manteiga todas as mañás. Así brilla, como as estrelas. Sí, por ser... Non se me ocurre nada, cañotas. Bueno, entón, co mango que faz? Mira, simplemente derreto un poquinho a manteiga. Vale. Hola. Salteamos o mango. Que vámonos a axudar. Ainda está empezando a... Sí, xa verás como empeza a cheirar enseguida. Eso recende moi ben. Claro, eso vai soltando o seu xugo, non? Isto vai soltar o seu xugo e vamos facer como unha compotita express. Por eso piquei en daditos. E aquí voulle botar un poquinho de azúcar glass para que lle axude a caramelizar un pouco. Pouco azúcar, a tua receita entre o brioche... É unha sobremesa. Sí. Home, ali vexo mel, azúcar... Tamén, ela tamén. Además, ela é moito de azúcar. A ver que lle parece a nosa convidada. Yoli, por favor, ven por aquí. Ven por aquí, achégate xunto a nós, porque isto é unha feira. Esta é unha feira. A ver, mete aí os fudiños. A ver a que che cheira. Boa. Que? Esto dámelo clavo, eh? Sí. Non che gusta o mango, non? Sí, o mango sí, pero... Bueno, pues entón vai che gustar, xa verás, muller. Yoli, coita, vouche pedir, mira que él non me dá pena normalmente, pero vouche pedir que teñas un pouco de fe. Un pouco de fe. Podes facer así, ánimo, Xulio. Sí, ánimo. Que necesitas? Ánimo, que necesitas? Nada, xa verás como te sorprende despois. Bueno, entón, deixalo aí que se faga, non un pouquinho? No, mira, mira como está xa blandiño. Agora voulle botar a nata que teña ali reservada. Voulle dar tamén un fervor, unha remexedura, e ten que ir para a nevera. Perfecto. Vale, pois vamos ver a Merchi mientras tanto, a ver. Mira. Merchi, telas todas contigo hoxe, porque ela cada vez que vai con Xulio le manda... As torradas acolleron todo o leite. Mira pa aí. Mira, vamoslle soltar a pregunta xa a xente. Por 50 euros, comezaba a chamar con que aromatiza Merchi o seu leite? Con que? Con canela e con laranxa. Era con canela e laranxa? Era con canela e con laranxa. Seguro? Perfecto. Vale, pois xa está, aí está. 50 euros en xogo. Comezade a chamar 664-483-419. Teléfono do Voltas co Prato. E agora xa vemos que Merchi está enchoupando as súas maus para facer esas torradas maravillosas, Aí co ovo. Dios mío. Además son grandes, Mira, facemos así para si hai exceso de leite. Vale. Quítalo. Pasamos por o ovo batido. Vale, entendo que o aceite ten que estar bastante quente, non? Sí, non, mira, está a 8 e agora vou a baixalo un pouquiño, vale? Vale. Mira. A xente da casa, de verdade, o sea, a xente da casa agora mesmo entendo que terán envexa. Pois se non queredes ter envexa destas cousas, tedes que vir ao programa a probar, a cociñar, entendedes? Claro. É que é así. Puxenlle un cachiño del pel de laranxa outra vez por aquí. Xa vexo, xa. Para que o aceite tamén colla un pouquiño dese sabor a laranxa. Moi ben. Como lo ves, Yoli? Ben. Sí, está ben, non, está ben. Bueno, pues nada, vouche pedir outra vez que te vayas a sentar e despois xa vas probar, vale? Aplauso para Yoli, de Ordes, que está aquí con nós, coxe no Voltas co Prato. E creo que agora mesmo imos repartir cartiños e temos unha chamada do... Non sei por que me adianto a que soy, sabes? Adianto, non pasa nada. Veña, vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Dolores. Hola, boa tarde. Estás aí? Estou aquí, sí. Que eres, de Monforte? De Monforte, Mira, como parada que estuvo hoxe no que anda aí. Sí. Ves? É veciño teu? Me cá. Veciño meu, sí. A ver, Dolores, contame. Queres gañar 50 euros, imagino? Quero. Claro, bueno, pues vamos alá. Con que aromatiza Merchi o seu leite? Con naranja e canela. 50 euros? Así de fácil, Dolores, ves, chamar ao programa, pum, 50 euros para ti. Gracias. De nada, home, de nada, tens que vir un día. Tens que vir un día, Dolores. Vale. Sí, vale, tens unha pinta de que queres vir de carai. Non sei moito de cociñar, eu. Bueno, pero de carto sí, non? Non, de carto. Claro. Bueno, Dolores, falta. Eso, fan falta, un bico gigantesco. Vale, veña, gracias. Un bico para Dolores e para Monforte. Ai, Merchi. Mira, xa lle din a volta a unha. Ai, Merchi. Estásme retrotraendo á miña infancia, sabes?
É que soy moi bonito. con estas torradas. Agora mesmo estou me vendo con 10 anos na cociña de ferro da casa dos meus avós, detrás con todos os primos. Oh, que maravilla, eh? E miña tía facendo torradas. Oh. Na miña casa eran as filloas. Tamén, nós tamén, fillos, claro. Uf, vas moi ben, Merche? Vas moi ben. Vamos ver como vai, Xulio, porque de momento parece que vai máis adiantada a nosa querida Merche. A ver que tal vai o noso querido Xulio. Ti non frites, non hai tixola, non hai nada, que? Eu vou meter isto na nevera. Queres meter na nevera? Sí. Queres que che vai meter eu? Métemo ti, eu prepárame aquí, que che vou dar unha sorpresita. Canto tempo ten que estar? Hasta que enfríe. 3-4 horas. Este é a salsa de mango, manteiga e nata. Salsa de mango, manteiga e nata. 3-4 horas na neveira, vale? Imos aló. Veña, imos aló. A neveira. Vámoslo meter aquí, 3-4 horas. Apura, cañotas, hombre. Está petadísima esta neveira, eh? Sus. Ten de todo esta neveira. Mira o que tengo. Que faz? ¿Qué faz? Loco. Espera. El hombre domina el fuego. A ver, espera. Atención. Viñaste un pouco arriba, pero a min que te veñas arriba, gústame. Non hai, tranquilo, pero non me apuntes a mí. Non hai tixola nas torradas de Xulio, pero hai soplete do bo. Hai soplete do bo. Soplete de fontanero bo. Soplete de fontanero, soplete de soldador. Bueno, pois entón teño que pedir que baixen as luces para prenderlle lume a eso. A ver se me vou queimar, pero bueno. Bueno, atención Galicia, porque Xulio, en vez de utilizar a tixola, vai a prender lume co soplete. Porque é así, el. Veña, ele é así, botado pa diante. Aí queda eso. Pa que despois che dixa Ioli que nada, verdad? Ves? Bueno, xa de perdidos ao río. Sí, verdad. No País Vasco son así moito de facer as cousas, verdad? En Cantabria, en Asturias, en todo o norte. En todo o norte. Vale, pois veña, Xulio de Silleda querelle prender lume ao plató. Por favor, baixamos as luces do plató. Voulle pedir aos compañeros que baixen as luces. Baixamos as luces. Mira, vou espolvoreando o azucre e vouno acaramelando, ves? Bueno. Entón, con isto que conseguimos un interior melosiño e un exterior que é un caramelo. Estou flipando. Mira que lucido. Todos temos un soplete na casa. Todos. Todos temos un soplete. Vas ao garaxe, e o que non ten un veciño, e senón hai na taberna a vender, seguro. E despois tamén hai veciños que che piden o soplete e nunca máis cho devolven. Tamén, porque seguramente estén facendo esta receta de torradas. É verdad, todos os días. Isto, mira, o brioche, melosiño. Buah, Xulio. Que mola, Claro, ti de repente chega xinta a casa. Sí. O día do patrón da festa, na miña parroquia, Santa María de Arzúa, 15 de agosto. Chega a familia, saco o soplete. Marcha a familia. E fago unhas torradas así, e teño dúas opcións, ou que me mate miña nai. Entón, pasas de ser arzuando ano a arzuar do lustro. Pois isto está. Que guai. Vale, xa está. Ves, mira. Xa está. Levantamos as luces outra vez do plató. Que bonito, Entón, mira, enfría rápido, toca, así con cuidado. Queda como... É un carameliño. Amigo, queda así durinho. Entón vai quedar cruxiente por fora e moi melosiño por dentro. Pois mira, mentras ti rematas... Por que sona o teléfono? Quen anda aí? Quen anda aí? Temos chamada de concurso, sí. A ver, vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Paula. Sí, soy yo. A ver, Paula, vouche facer a pregunta porque como non a fixen, xa che fago en directo, a ver se gañas 50 euros xa en directo, vale? Vale, venga. Estás? A ver, con que froita fixo Xulio a súa salsa? Con mango. ¡Vamos! 50 euros, a caída, así é como me gustan a min, moi ben. ¡Qué rico! Paula, espectacular, acabas de ser a crack do programa, sen dúbida, Vale, moitas gracias. Así te digo, tens que vir un día, ahora xa tes a obligación de vir. E como fago para ir? Pois mira, ahora cando vayas colgar, en vez de colgar, esperas que anoten os teus datos e dixlle, mira, quero ir ao programa. E pumba, xa está, dixlle, díxome cañotas que vou ao programa, xa está. Vale, moitas gracias. Veña, un bico gigantesco, Paula. Igual, gracias. Chao, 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 chao. Chao, gracias, Julio, eres un fenómeno. Gracias. Julio, fenómeno, es un fenómeno. Por arriesgar, ves? Por arriesgar. Bueno, vamos a contar a Galicia 4 cousiñas sobre as torradas e sobre o pan, porque o pan reseso, ou mesmo outros pans algo máis doces, son perfectos para facer as tradicionais torradas. Que ollo, son patrimonio universal, aínda que teñen moitos nomes.
En Venezuela chamanlles tacones, pero en América, polo xeral, son coñecidas como torradas francesas. Atención, ainda que na France non lles chaman nada parecido, e prefiren dicir pan perdu, pan perdido ou pan receso, claro, cousas curiosas dos franceses. Aquí en Galicia, case sempre as fixemos en datas algo especiais, Coresma, Nadal ou en Reis, seguindo unha receita infalible. Unhas boas rebanadas molladas en leite, ben rebozadas e aromatizadas. Iso é unha gloria. Palabra de presentador, digo voleu. Os acompañamentos xa son outra historia. Hai para todos os gustos, con xeados, salsiñas varias, mel, froita ou crema. E agora conto vos o meu plan. Busco voluntarios e voluntarias para organizar unha petitoria e xuntar cartos, que iso dáseme de maravilla, xuntar cartos, para celebrar a primeira festa internacional da torrada. Na vila que vos que irades, éxito asegurado. Eu propoño Arzúa, pero a que vos que irades, vale? Veña, empezad a chamar e organizamos xa a comisión 0, Merchi, como van as túas torradas? Mira, xa teño dúas preparadiñas que estuveron para que non se queime vouche dicir unha a cousa. lingua, dime. Estaba moi atópicas as túas torradas, estou moi atópicas as túas torradas porque son super maravillosas e son super clásic, pero o soplete de Xulio deixoume cao, O soplete de Xulio foi... É que o lume sempre... Sí, verdad, fascina, é así. Hai que probar unhas e outras e a ver. Hai que probalas e ten que probalas, Yoli. A ver, contame. Teño dous feitas aquí, vou acompañalas cun pouquiño de xeado. Pero mira, sabes que vou facer? Que vas facer? Botarlle un pouquiño de canela. Ai, por favor. Ves, xa me queres ganar outra vez, xa me quere ganar outra vez. Un pouquiño de canela, así. Uf. Yoli, gustache canela? Importante, vale. Sí, pois carga ya canela. Seguimos. Carga ya canela. É afrodisíaca. Sin problema. E agora, Dios. un pouquiño de azúcar moído. Ai, Xulio, como está o asunto, Xulio? No te tengo miedo. Un pouco de mel, bueno. Estas son light, non? Bueno, no, estas light tampouco son. Pero é que as torradas non poden ser light. Yoli, tens que vir pa aquí xa, Tens que vir pa aquí, Yoli. Eu vouche deixar estar 2 minutos máis sentada, pero é que me dá un pouco de cousa. Mira, ven pa aquí. Bueno, vou retirar esas dúas. Sí, para que non se queimen. Para que non se queimen e despois... Vámonos colocar por aquí. Ponte aquí, Yoli, por favor. Ponte aquí. Ponte aquí deste lado. Bueno, vamos a recordarlle un pouco á xente da casa. Vamos a recordar á xente da casa. Temos dous tipos de torradas. Son as torradas máis tradicionais, que son como as clásicas, e por outra banda temos as torradas de Xulio, que decidiu flambear. Nos pasou pola tixola e el dixo, pois voulles prender lume. Porque son así, e prendeulles lume. E fixeches unha salsa con mango. Con mango e nata. E nata. Que espectáculo. Yoli de Ordes, tes que probar. Proba as dúas, vai probando. Culleres, habrá que darlle. Ah, xa ten tenedores. Vale, aquí teño de todo. Dios mío, vai probando e nós vamos observando. Yoli de Ordes vai activar as súas papilas gustativas probando torradas espectaculares feitas no a voltas co prato. Que nervios. Fixamos, Primeiro estuvas, non é por nada especial. Prova. Que va? O xeado de que é? De mandarina. Porque ese toque un pouquiño acedo, dalle... o contraste. Prova outra, por favor. O mango da tua casa. A sopa, sí. Aí vai. E aí vai as torradas brioche de Xulio, que están flambeadas por riba, que lle botaxe un pouco de azúcar moreno, non? Eso é. Aí está, e quedaron flambeadiñas e enchoupadiños que dá gusto. A verdade que teñen un aspecto maravilloso. A ver que é o que di Yoli. Tensión, nervios. Dios, como podemos aproveitar o pan receso? Oi, sacar, atención, vou pillar as maus. Pode haber sorpresa. Atención que pode saltar a noticia. No voltas co prato. Yoli de Ordes. Hai tensión. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Pois vai a gañar Merchi. Merchi! Non saltou a noticia. Merchi é a gañadora do día de hoxe. Non saltou, porque xa apuntaba. Yoli, moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben? Sí. Grazas, compañeiros. Bueno, nos marchamos. Agora quedan coa Hora Galega na Televisión de Galicia pola noite. Especial 30 aniversario do Luar. Chao, ata o lunes.